que fostedes vila de mareantes e feiras, vila traballadora e celosa dos vosos foros e cousas, vila mariñeira guerreira e quizáis tamén piadosa, cun patrón bombeiro que xa quixese a Xunta para apagar todos os lumes, e que tivestedes un arcebispo de moi boas costumes, co mesmo apelido do que os vendres aplica os recortes nos consellos de ministro e nos rodillos das cortes. Dixeronme que pregoe que diga algo dos Andrade, e a verdade non sei moito, pero hai xente que xe o sabe, saben dun tal Fernán Pérez Ebó, que foi daqui o primeiro señor, ademais de outras fazañas, foi o percusor da burbulla inmobiliaria, pois mandou facer moitas casas, moitas igrexas e hospitais, moitas pontes e mosteiros nos que gastou os seus caudais. E outro chamado Fernando, que a Italia foi a procura de traballo, e ali loitou moito, e fixeronlle conde, e mandou a vila moito e bo agasallo, moito diñeiro, ouro e prata, divisas para fundar un convento e unha capela cun retablo de moito adorno, filigrana e ornamento. E aínda que non mo dixeron agora, eu quero dicilo presto, que sinto unha grande tristura por ese aciago lume que nun día longo e funesto asolou as fragas deume. Eu fago votos, se é preciso, a Tolentino, para que non ocurra outro tal semellante desatino. E remato xa, que só de xente acolledora podo testemunhar, e non dubido que o baixar deste balcón daredesme bo viño e bo xantar, e que por un momento esquezamos a prima de risco, os recortes, a baixada de bolsa ou a reforma laboral. E como dixeron os que me precederon, que haxa mercado, feira franca ou feirón, desde Alba ao Solpor, desde o convento Pilón, que corra o viño romano, a música e a pitanza, que non haxa pena e si moita festa e folganza. Así mo dixeron e así o pregoe. Homes, mulleres, rapaces e bestas, que comecen as festas! Moitas gracias a todos vos.